é a poboación? Pois a poboación é o conxunto de persoas que habitan nun territorio. Por exemplo, a poboación de Galicia serían o número de persoas que habitan nesta comunidade autónoma de España. Neste punto cabe recordar que os territorios poden ser moi diversos, rurais e urbanos, pequenas aldeas e grandes cidades, provincias ou continentes. Que ciencia estudia a poboación? Pois a demografía. A demografía estudia os movementos que se dan entre as diferentes localidades, países, continentes, as cidades, a distribución da poboación no planeta, a que se adica esa poboación. E como contamos a poboación? O reconto da poboación aparece en 2 rexistros: no Padrón Municipal e no Censo. O Padrón Municipal é unha lista que se fai cada ano en a que aparecen os datos dos habitantes dunha localidade. O encargado de facer este padrón é o Concello. Os datos que aparecen no padrón son o nome e apelidos, o enderezo e a profesión de cada habitante desa localidade. O censo é a lista de todos os habitantes dunha provincia, dun país, dun continente. Recompila os mesmos datos que o padrón e faise cada 10 anos. Ata aquí a clase de hoxe. E agora... tócache. Responde. Cal é o censo de Galicia en 2024? Xa o sabes? Pois vexamos a solución. O censo de Galicia é de 2.705.877 habitantes no 2024. Moi ben! Máis contidos e fichas interactivas e imprimibles en profiaracelis.com. Graciñas!